O pai mirou o seu irmán con ollos sorrindo tras a máscara e Caldas contemplou fascinado como comezaban a falar sen necesidade de palabras, movendo os músculos do rostro, comunicándose na linguaxe que conservan os que teñen na infancia un idioma común. A Praia dos Afogados valeulle a Domingo Villar o premio Antón Losada Diéguez a creación literaria en 2010. Para él, o noso máis cálido e agramoso recordo. Como saberán todos, fósenos recentemente demasiado pronto. Obviamente, o texto lido con anterioridade pertence a esa novela premiada. No pequeno parágrafo escollido, Villar relata con sinxeleza e con precisión a especial conexión existente entre o pai e o tío de Caldas enfermo no hospital. Resalta o autor a importancia da infancia compartida como lugar de partida no que se marcan moitos dos códigos que habemos logo empregar na nosa madurez. No caso de Antón Losada Diéguez, estes xardíns, este pazo, as xentes de Moldes e de Boborás e a súa fala marcaron para sempre o seu xeito de entender o galeguismo. Antón Losada Diéguez levaba Moldes e Boborás con el porque a identidade cultural das persoas ten moito que ver cos espazos vividos e da memoria. Memoria que Losada Diéguez tiña chea de imaxes e de feitos ocorridos nestas terras. Home de mundo, pero sempre de agro, puxo o rural e a lingua como prioridades no seu ideario particular. Esa concepción que defendeu do galeguismo culto e rural, como algo posible, porque sentía que era real, algo xa existente, aínda que non suficientemente recoñecido por gran parte das elites intelectuais coas que el habitualmente se relacionaba. Ben está que con estes premios que levan seu nome deamos valor a aqueles que crean riqueza cultural a futuro e sabedoría e coñecemento para afianzármonos como pobo nunha lingua propia, esencia fundamental da nosa identidade. E non é cuestión menor que nos reunamos hoxe aquí na 37ª edición dos premios Antón Losada Diéguez. Deseo acadar esta cifra é impresionante. Damos a benvida a todos, señor Conselleiro de Cultura, Educación, Universidades e Formación Profesional, vicepresidente da Deputación de Ourense, alcaldes, demais autoridades premiados, veciños e veciñas, familia de Antón Losada, grazas a todos pola presenza neste acto literario. E antes de dar lectura a acta do fallo do xurado, convidos a que teñan comigo un recordo para Mercedes Losada Espinosa, filla máis pequena de Antón Losada Diéguez, que nos deixou hai uns meses. Era habitual vela nos premios na honra do seu pai, justamente aquí onde agora nos encontramos. E de feito, ela era presidenta honorífica da Fundación Antón Losada Diéguez e traballaba con orgullo por defender o legado do seu pai, guieiro da xeración nós. Teremos sempre presente a Mercedes na nosa memoria, por suposto. E procedo a lectura da acta do fallo do xurado desta 37ª edición do premio dotado con 12.000 euros, 6.000 por cada categoría, que se outorgan grazas á colaboración dos concellos de Carballiño de Boborás e da Diputación de Ourense. Como cada ano, avaliados autores premiados que contan cunha importante traxectoria é sobradamente coñecida. E do mesmo xeito, é incuestionable a alta cualificación dos membros que compoñen o xurado. De aí que obter estes galardóns sexa un gran motivo de orgullo polo alto nivel das obras valoradas e de quen as enxuiza. Na acta do Concello de Boborás, sendo as 11 horas e 11 minutos do día 23 de abril de 2022, reúnese, segundo o previsto nas bases, o xurado para fallar o premio Antón Losada Diéguez na súa 37ª edición, composto polos seguintes membros. Presidenta, Ana Patricia Torres Madureira, alcaldesa de Boborás. Vicepresidente, Diego Fernández Nogueira, concelleiro de Cultura do Carballiño. Vogais.
Ramón Nicolás Rodríguez, representando a Real Academia Galega, María Xosé Porteiro García, en representación do Consello da Cultura Galega, Francisco Fariña Busto, representación do Museo do Pobo Galego, Luís González Tosar, que representa a Deputación de Ourense, Xosé Costas González, da Universidade de Vigo, e Carlos Cayetano Vizcaíno Fernández, da Universidade da Coruña. Actúa como secretario Jorge Moreno Martín Caloto, secretario do Concello de Boborás. Despois do saúdo aos membros do xurado por parte da alcaldesa do Concello de Boborás, sendo ela presidenta do xurado, declárase aberta a sesión. Seguidamente, procédese polo xurado de deliberar sobre as obras presentadas e admitidas segundo as bases, separando as de creación literaria e as de investigación e ensaio. Polos membros do xurado analízase unha e cada unha das obras que se incluíron no campo de investigación e ensaio. O xurado, despois dun intenso debate dada a calidade das obras presentadas, decidiu, por maioría, conceder o premio á seguinte obra: Alejandro Viana, un galego á fronte do rescate do refuxiado republicano. Autor, Roberto Mera Covas. Editorial, Belagua Ediciones. O xurado na acta reflectía así a xustificación. A recuperación e investigación minuciosa sobre un persoeiro pouco coñecido para o gran público que desenvolveu un labor importante na recuperación da dignidade dos refuxiados españois perdedores da guerra e da súa evacuación a América cunha ética estricta e que participou na súa evacuación. Polo membros do xurado analízase unha e cada unha das obras que se incluíron no campo da creación literaria. O xurado, despois dun intenso debate dada a calidade das obras presentadas, decide, por unanimidade dos presentes, conceder o premio á seguinte obra: A carteira. Autor, Santiago Lopo. Editorial, Xerais. E dicía, casi o reflecteu na súa acta o xurado, a xustificación seguinte: trátase dunha visión das dúas primeiras décadas do século XXI, tanto a nivel de traballo como de relacións persoais e a transformación da paisaxe urbana. A perspectiva de chegar aos seus personaxes a través do seu comportamento, a temática de fondo social, a soidade e a presenza do considerado marxinal. Ten unha dinámica de movimento continuo con certo sentido do humor e unha obra de lectura sinxela. O xurado desexa facer constar en acta a alta calidade das obras presentadas para esta 37ª edición do Premio Antón Losada Dieguez. Non habendo máis asuntos dos que tratar, levántase a sesión da orde da presidencia, sendo as 12:55 do expresado do día do que o secretario certifica. Fai a entrega do premio á investigación e ensaio 2022 o vicepresidente da Deputación de Ourense, Rosendo Fernández. Intervén Roberto Mera, premiado. Boas tardes a todos e a todas. Nada, simplemente dar as grazas ao xurado, as grazas ao Concello de Boborás, ao Concello de Carballiño, á Deputación Provincial. Simplemente dicir que, bueno, síntome moi honrado, moi feliz por este premio. Para mí realmente é un premio a Alejandro Viana e a súa trayectoria vital, exemplar, de entrega e compromiso cos demais que se relatan no libro. Moitas grazas. Fai a entrega do Premio á Creación Literaria 2022 o Conselleiro de Cultura, Educación, o Conselleiro de Cultura, Educación, Formación Profesional e Universidades, Román Rodríguez, e intervén Santiago Lopo, premiado.
Ben, pois, en primeiro lugar, como fixo Roberto, pois quería agradecer ás entidades organizadoras polo esforzo que supón manter o premio vivo durante todo este tempo. A verdade é que para min é un orgullo que me concedan este galardón, sobre todo vendo a... Vamos a poñer aquí, para que podamos ver a Camilo. Vendo a lista de premiados durante todos estes anos, que simbolizan, pois, os escritores, escritoras e pensadores e pensadoras máis importantes da historia recente. A miña novela fala dunha carteira, que é un traballo pois, que non sei, moi familiar a todos, non? E con ela o que intentaba era poñer un poquinho de manifesto a precariedade laboral dos nosos días, sobre todo tanto dos empregados de correos como de outro tipo de persoas que están en listas de sustitución en calquera tipo de administración e que dependen dunha chamada telefónica para aceptar un contrato, non? Ela é unha muller en paro que decide repartir o correo nunha cidade que non coñece, que ignora. Ela irá perdida polas rúas dun lugar que se chama Algures, ou que ela mesma chama Algures, irá coñecendo a veciñanza e irá acompañada do seu carriño, co que reparte os paquetes, cartas, multas. Ela bautiza ao seu carriño Primitivo. Vou ser breve porque así mo pediron. Non quería rematar sen facer, por suposto, dar os parabéns ao resto de premiados, tamén a Eduard Velasco, que hoxe non puido vir. Por suposto, agradecerlle a Edicións Xerais de Galicia, que temos aquí ao seu editor, porque dende o primeiro momento, Fran, apostaches pola novela nun momento difícil como foi o da pandemia, no que moitos sectores sufriron pois os efectos desta maldita plaga, non? E tamén o editorial, así que moitas grazas. Se o libro existe é grazas a vos, grazas a Celia, a Noli, a ti. Por último, quería dedicar o premio a miña nai, que faleceu no ano 2020 e que non puido chegar a ver o libro editado, pero tanto ela como o meu pai, que por fortuna goza de boa saúde, están presentes nas páxinas do libro. De feito, dende o primeiro momento, conto unha anécdota que me acontecía cando vivía con eles e que era moi habitual na miña casa. Cando chegaba a carteira, pois, con un certificado, os meus pais insistían en darlle unha propina. E aí comezaba unha disputa, unha loita, un tío afrouxa de a carteira que non quería aceptar a propina porque non podía, os meus pais que insistían. Sirva esta anécdota como ilustradora, non? Do agarimo que lles temos a estas persoas que tan importantes son nas cidades e tamén no rural, non? Así que moitas grazas, moitas grazas. Bueno, pois como todos son coñecedores, en 2020 non pudemos celebrar este acto de entrega dos premios Antón Lousada Diéguez. Imos proceder agora a esa entrega. Naquela edición, a 35ª, o xurado, despois dun intenso debate dada a calidade das obras presentadas, decidiu por maioría conceder o premio de investigación e ensaio a seguinte obra: Unha nación no mundo, a razón resistente, 1480-2010. Autor, Camilo Nogueira. Editorial, Xerais. A xustificación era esta. Este ensaio de Camilo Nogueira é o derradeiro elo dunha triloxía dedicada a Galicia como nación no mundo. Unha interpretación suxestiva que se basea nun importante coñecemento e reflexión da Galicia dos últimos 5 séculos. O xurado, despois dun intenso debate, dada a calidade das obras presentadas, decidiu por maioría conceder o Premio á Creación Literaria 2020 á seguinte obra: Os días felices de Benvido Seixas. Autor, Eduardo Velasco. Editorial, Xerais. A xustificación, recollida na acta, dicía así: Eduard Velasco, que se revelou na literatura de noso con 2 poemarios, estréase na narrativa cunha novela ben estruturada na que participan personaxes moi traballadas
e con ton humorístico logrado, de agradecer no sistema literario galego. Os días felices de Benvido Seixas evita as modas e o autor decide contar as peripecias con frescura. Imos proceder así á entrega deses premios da 35ª edición. Fai entrega do premio á investigación e ensaio 2020 á alcaldesa do Concello de Boborás, Patricia Torres. Interveñen Camilo Nogueira, o premiado, e no seu nome dirixe unhas palabras á súa filla Natalia Nogueira. Muy bien. Bos días. Bos días a todos e a todas. En nome do meu pai vou dicir unhas palabras. Prezadas autoridades, amigas e amigos, é unha honra recibir este premio Losada Dieguez de investigación que recoñece o meu libro Unha nación ao mundo, a razón resistente. Agradezo o premio e alégrame compartir este acto cos outros premiados. O libro premiado culmina unha triloxía na que quixen poñer a ollada na construción da nación galega e o lugar de Galicia no mundo en irmandade con outros povos e aproveitando a universalidade da nosa lingua. É un esforzo tamén por desfacer interpretacións históricas que negaron a singularidade e o papel de Galicia e por mostrar as potencialidades que ten o noso país, unha nación no mundo. Recibir un premio con nome de Antón Losada Dieguez, ilustre galeguista, membro das Irmandades da Fala e fundador da revista Nos, é un orgullo. O feito de él participar no movimento agrarista, fundando sindicatos agrarios en distintos puntos de Galicia, úneo aos meus propios antepasados, que foron activos membros dos movimentos agraristas. Conmemorando aos mártires de Sobredo, o meu propio pai ergueu un monumento por construcción popular que foi destruído ao comezo da Guerra Civil polos sublevados. Agradezo, pois, este premio, sinceramente, aos concellos convocantes e ao xurado que fallou. Moi boa tarde e que cante o merlo. Fai entrega do Premio de Creación Literaria 2020 o alcalde do Carballiño, Francisco Fumega. Intervén no nome de Eduard Velasco, Fran Alonso, director da Editorial Xerais. Vou ler as palabras que mandou Eduardo. Queridos e queridas veciñas de Boborás, autoridades, amigas e amigos. Nunca pensei que Benvido e Mariña, Benvido Seixas e Mariña Salgado acabasen recollendo o Premio Losada Dieguez, o Premio de Creación Literaria en Boborás. De feito, cando me chamou Patricia Torres como presidenta do xurado para me comunicar que gañara o premio, pensei que se trataba dunha confusión. Non sabía que Xerais presentara a miña novela o premio, e o primeiro que lle dixen cando lle collín o teléfono foi que debía estar equivocada. Cando me convenceu de que sí, de que non había ningún erro e de que Os días felices de Benvido Seixas fora a obra gañadora, tomeino como unha broma máis dunha novela que fixen coa pretensión de pasalo ben escribíndoa e de divertir a quen se animase a acompañar os protagonistas na súa tolemia amorosa. Teño claro que a obra que gaña un premio non é a mellor, senón a que conseguiu que o xurado chegase a un consenso. Estou certo de que sabía de moita calidade e que calquera podía ser escollida. Pero tamén creo que o xurado, despois de 6 meses de fatiga pandémica, e o que aínda estaba por vir, valorou unha obra que permitía rir e evadirse, gozar dun anaco de lectura e vivir, aínda que fose pola vía da literatura, todo o que nos fora prohibido. As apertas, as noites de festa con amigos, os concertos e os bailes, as manifestacións, as actividades colectivas, as aventuras amorosas con descoñecidos, a posibilidade de moverse libremente, a pé, en barco ou en coche, por onde nos dese a gana. O que sinto é non poder estar hoxe no Pazo de Moldes recollendo personalmente o galardón,
Vivindo arestora en Cataluña, foime imposible conciliar as obrigas laborais e familiares e desplazarme até Boborás para gozar dun día de festa literaria en boa compañía. Espero non tardar en ir alá, así que vos pedirei o favor de que me conxeledes uns pinchos e me gardedes unha botella de viño. Só me queda agradecerlle a Xerais que propuxesen a miña novela e a todos os membros do xurado que tivesen a ben concederlle o 35 Premio Losada Diéguez. Grazas a Fran Alonso por ler este texto no meu nome e a vos pola atención. Que pasedes un día fantástico. Eduardo Lascano. Ten a palabra agora Patricia Torres, alcaldesa de Boborás. Nada, eu vou a ser moi breve, darvos as grazas no meu nome, no nome do alcalde do Carballiño por estar aquí hoxe neste acto. Para nós é importante, porque visto que no 2020 non se pudo dar, pois que agora fagamos con normalidade, igual que no pasado, pois é un signo de avance. Tamén o ano pasado non se celebrou neste pazo, celebrouse na Carballeira porque este pazo estaba en obras. Por iso dar as grazas tanto á Consellería de Cultura como á Diputación de Ourense, que foron os que permitiron facer ese tipo de obras, entre elas pois esta parte do porche que estaba en estado lamentable con risco de cair, o muro exterior, o fortalecemento da estrutura da vivenda, que era moi necesario, e siguen traballando connosco ambas institucións para poder manter o legado cultural da Antón Losada Diéguez, que sempre o digo, foi o que xuntou a todos os demais para que se formara o que a xeración nos. Entón, por iso vamos a seguir traballando, son 37 anos, pero vamos a seguir moito máis por loar e por seguir recordando a figura desta persoa tan importante para Galicia. Grazas. E agora ten un pequeno apunte persoal, pero se non o digo, vaime mal, O Boborás gañou unha grande alcaldesa, pero o xornalismo perdeu unha importante compañeira. A verdade, ben que o sinto, Gracias. Ten a palabra o vicepresidente da Deputación de Ourense, Rosendo Fernández. Non, falo aquí. Sí. Bueno, saudable día, distinguidas señoras e señores de toda a miña máxima consideración, autoridades que estamos, como sempre, en este balcón, xa presentados, moi bo día. Realmente, eu quero darvos a benvida porque sodes os que facedes posible este premio Antón Losada Diéguez. Vamos da 37ª edición, temos premios da 35ª por mor da pandemia, pero aquí estamos. Un que xa estivo nesta entrega de premios no século pasado, moitas veces aí entre o público, outras veces xa aquí, teño que dicir en primeiro lugar que votamos algo en falta. Unha persoa que coa súa discreción, hiperdiscreción, diría eu, estaría nestes momentos aí, moi cerquiña da porta. Estou falando de Mercedes Losada, porque Mercedes Losada estaba en este balcón a cerquiña da porta porque coñecía a todos e cantos viñan aquí, estaban. E cando a alguén miraba que era a primeira vez, como me pasou a min, decía, eres a primeira vez que ves, verdad? Sí. Non te vayas sin ver a casa. Había que verlle a casa, Mercedes Losada. Por iso que a votamos en falta, porque faleceu hai 4 meses. Efectivamente, estamos co Premio Losada Diéguez gracias ao que dicimos sempre da Diputación de Ourense, cooperación interinstitucional, e en este caso cooperación co maior ben que podemos ter os humanos, a cultura. Grazas, Concello de Carballiño, o alcalde non quixo facer uso da palabra, tamén é un home moi discreto, me consta. Grazas, Patricia. Grazas, Patricio, parece que falaches tamén polo Carballiño, pero tamén en Boborás, que ca Diputación de Ourense fan posible estes premios Antón Losada Diéguez, que se van da 37ª edición. Losada Diéguez, escritor e intelectual galeguista. Está todo dito. Pero é que hai algo que dicir máis e non quero estenderme moito. Losada Diéguez ten ese mérito
que a pesares de falecer con só 45 anos, moi xoven, deixou unha impronta e un referente dos nosos. Quero solamente recordar este home nacido en este pazo, que foi a facer letras a Deusto, que fixo dereito en Santiago, que ganou unha cátedra de filosofía e se foi, creo que a Barcelona, que Galicia a botaba moito de menos e tan pronto pudo enseguida se viu para Galicia. Regresou aquí, pero deu clases en Pontevedra. Por eso esa ligazón, que nunca comprendeu ben, pero que xa mo dixeron e non ven agora a conto, ca Estrada. Tuvo unha gran ligazón ca Estrada. Pois, señoras e señores, pese a falecer con 45 anos, tuvo tempo de relacionarse con Risco e con Noguerol e crear a revista Nós. Revista Nós que fixo no ano 2020 100 anos, un centenario. Por eso xe traigo un pin, porque a Diputación de Ourense, a pesares tamén de que eran anos de pandemia, fixo moitas homenaxes á revista Nós e creou esta gran insignia, Nós. Por eso que deixou impronta. Non quero estenderme máis, pero sí facer referencia a todos os premiados, porque me consta como vicepresidente da Diputación a calidade de todas as obras, pero sí referirme a dúas persoas. Primeiro, Roberto Mera, un que naceu en Salvaterra. Tiñamos envexa a Pontareas, de onde ele. E por que lle tiñamos envexa? Porque en Pontareas tiña unha cuestión. Primeiro, música. Había moitos e bons músicos. Eu, cando era xoven, escoitaba en Salvaterra o pasodoble Puentareas, do maestro Soutullo. É de Puentareas, e dicía, conchón, de Puentareas. E era bons músicos. Pero tamén había outras cousas boas. Deportes. Eran auténticos ciclistas. Eu lle oía a meu pai que corría, deronlle unha bicicleta con o irmán de Delio Rodríguez, con Emilio Rodríguez, que era de Puentareas. Entón, desde Salvaterra teníamos certa envexa. Pero que agora ainda máis, porque tamén ten un escritor. Por lo tanto, Puentareas é fructífera, enhorabuena. É de Camilo Nogueira que vou dicir. Xa yo dixen agora aquí. Eu fui do Instituto Santa Irene, conselleiro. Era o único instituto que había en Vigo a finales dos 60, dos 67 e 68. E valí, Ferrín me deu clases. Pois xa daquelas se ia o nome de Camilo Nogueira. Esas ansias sociales, esa responsabilidade, Camilo Nogueira. Fun despois e estrenei o Instituto Santa do Calvario, o instituto que dicían da Iglesia dos Picos. Anos convulsos da cidade de Vigo. Ali estaba Camilo Nogueira. Por lo tanto, para min é unha alegría, unha ledicia xuntarme con dous que os considero, un de Puentareas e outro un home ao que eu admirei. E admiro, por suposto, pero sobre todo daqueles tempos que éramos tan, digamos, de esquerdas, había trotskistas, había de todo. Despois a cousa parece ser que se afundiu un pouco máis ou que se xuntou e xa non é esa diversidade. Non sei se para ben ou para mal. En calquer caso, que Antón Losada Diéguez nos siga reunindo un ano máis, porque iso quer dicir que a literatura e a cultura son fontes do saber e son lugar para o futuro, porque todos, como humanos que somos, sin cultura non seremos nada ni ninguén. Por lo tanto, nada máis e moitísimas gracias pola asistencia de todos vos. Quero dicir unha palabra, Camilo. Sí. Simplemente unha palabra, non? Pareceme oportuno No, hai que pegalo moito. Substituído nesta cousa con unha filla maravillosa e non aproveito a ocasión para dicir unhas palabras tamén. Moitas gracias, Escoitamos agora a intervención do Conselleiro de Cultura, Educación, Formación Profesional e Universidades, Román Rodríguez. Vamos a arrimar aquí. Subo aquí millón. Non dá. É máis cómodo este. Non hai que sujetar. Sí. Bueno, moi bons días. Di o tango que 20 anos non é nada, casi 40 son moitos. Levar celebrando unha iniciativa cultural significativa, coñecida e recoñecida en Galicia como son estes premios, quere dicir que están ben asentados
na tradición, que están ben asentados no noso pobo e que realmente teñen un papel moi significante e moi significativo en todo o que ten que ver ca promoción da nosa cultura e ca promoción da nosa lingua. Eu quero, en primeiro lugar, felicitar os premiados, tanto os deste ano como os do ano que non se puderon recoller. Creo que o feito, igual que dicía a alcaldesa, que hoxe podamos estar aquí moitos amigos e moitos coñecidos celebrando pois un acto contra o tanto de maridade, creo que é algo moi positivo. Xa casi xa non acordan as mascarillas, non hai ninguén con mascarilla, o cual creo que é algo que nos, bueno, que é polo menos algo satisfactorio para todos. Parabéns aos premiados, darlle tamén pois os parabéns ao xurado. Non suele ser fácil ter que escoller entre un libro de ensayo ou entre unha novela. Normalmente sempre hai varias opcións de moita calidade, casi sempre, e facelo sempre xenera un pequeno desgarro, porque sempre nos gustaban, ou sempre nos gustaría, eu teño estado en algúns xurados, pois dar máis dun premio, pero ao final sempre son ben merecidos. A nómina deste premio é unha nómina tremendamente brillante, un dos últimos pois foi o recentemente fallecido Domingo Villar, e realmente pois hoxe se xuntan dúas persoas máis a unha nómina pois de vos e de xenerosos, de persoas referentes na nosa cultura, que realmente fan honra a este premio de casi 40 anos. Agradezo tamén moito a invitación a participar na entrega destes premios e poder visitar este recuncho de Galicia. Eu confeso a todos ustedes que non o coñecía. Teño estado noutros lugares de Bogorás, pero si estamos ante un lugar tremendamente fermoso. É unha terra esta do Val do Ribeiro, unha terra rica, unha terra xenerosa en paisaxe, en cultivo, unha terra cun clima fantástico e que ten unha riqueza patrimonial e cultural que estamos vendo. Aquí temos un pazo, aí temos Pazo Tizón, unha marca de viño fantástica, por certo. Na entrada tiñamos a casa de Chamoso Damas. Aquí temos tamén un pequeno corazón do que é Galicia. Temos dous persoeiros referentes na nosa cultura, sen dúbida, Antón Losada, que ten un instituto na Estrada, un instituto de formación profesional na Estrada, pois é un referente para moitos galegos. Foi un dos eixos vertebrais que foi capaz de aglutinar pois a persoas diferentes, diversas, pero que todas confluíran fai aproximadamente 100 anos en crear unha das xeracións máis importantes que posibilitou que hoxe Galicia sexa como é. Fai 100 anos, esa efeméride da publicación do primeiro número da revista Nós posibilitou crear pois unha identidade, un sentimento, é unha cultura referente ao que é Galicia, que ao final nos fai ser o que somos. E en certa medida Galicia afortunadamente temos unha cultura propia, unha cultura que nos xerera identidade, que nos fai ser como somos, pero unha cultura tremendamente integradora, unha cultura que non se basea na confrontación, ao revés, que busca integrar, que busca dialogar, que busca estar en pé de igualdade, pero sin poñerse nunca por riba nin por debaixo de calquera outra cultura. É unha cultura tremendamente rica. Onte mesmo, por exemplo, na Cidade da Cultura, presentábamos unha actividade, o Serán 03, que é unha gran festa que ten como eixo vertebral pois a música e o baile tradicional. Tiñamos máis de 1000 persoas participando. 1000 persoas dende nenos pequeniños de colexio e agrupacións musicais ata persoas, algunhas xa de moitos anos, que andaban por aí. E todas compartían pois unha mesma forma de expresarse e todas compartíamos pois unha mesma forma de entender o que é a nosa cultura. E facelo dun xeito integrador, dun xeito que busque a cohesión e dun xeito que nunca busca a confrontación. E creo que ese é o gran pilar da nosa cultura. Unha cultura propia, pero unha cultura en pé de igualdade con calquera outra, pero que non confronta, que une e que sirve para que aquí estemos moitas persoas moi diferentes, con ideas políticas diferentes, con sensacións diferentes, con formas de ver a vida diferente, pero que temos eixos vertebrais que non fan ser o que somos, galegos. Xa nos gustaría a todos nós ser vos e xenerosos. Estou seguro que moitos que aquí estades os sodes, como foi dos Sara Dieguez, e creo que iso debe enchernos a todos de orgullo e celebrar pois esta
festa moi particular da nosa lingua e da nosa cultura. Parabéns aos premiados, parabéns tamén aos organizadores e moitas gracias a todos por estar aquí. As terras que apareceran como un acougo para o seu desánimo converteranse nun negocio próspero e as noites de Laios pasaron a ser só unha sombra na memoria. O mesmo viño que afundira a tantos homes salvárao. Outra vez, no fin deste acto, recollemos un breve fragmento da Praia dos Afogados. De novo, o pai do protagonista e novamente Domingo Villar, expresando continuo o poder da terra, do noso, como áncora e ao mesmo tempo como unha táboa de salvamento. E, por suposto, o viño. A ver algo nestas terras máis noso co viño. Pois teremos ocasión de comprobalo de seguido, unha degustación que, sen dúbida, vai afastarnos dos laios e a todos vostedes vai nos salvar da miña locuacidade, que tamén é importante. Sen máis, grazas novamente pola súa presenza, parabéns aos premiados. Temos todos moito e moi bo que celebrar. Convidámolos a visitar o Pazo e gozar dun viño e algúns petiscos, o viño do Ribeiro, por suposto, ali na Carballeira de Moldes. Toca agora o himno galego, a banda de gaitas de Boborás. Grazas.